Señorías, continuando con o alegato que facía o portavoz do BNG e efectos de complementado a limitación de tempo que el padece ou padeceu, pois isto a reiteración da petición de creación da Comisión de Investigación deste Parlamento efectivamente cobra máis relevancia e ten moita máis razón de ser neste momento, porque estáse percibindo perfectamente que o aparato de poder executivo do Estado e da alta administración está actuando para proteger aos imputados por o xuiz instructor no canto de actuar para resarcir no posible os danos, reparar a xustiza e impedir que se volvan faltar acontecimentos como estos a prol dos cidadáns. E iso é patente porque resulta que comencemos polo alto do xuiz instructor con Luís Aláez de 9 de setembro. Este auto é unha xoia porque é dunha calidade extraordinaria dentro do punto de vista formal, do punto de vista dos contidos, análise que fai, non? E en síntese, neste auto, pois establecese que hai unha delegación de responsabilidades por parte da dirección do Consello de Administración da ADIF na Dirección de Seguridade da Circulación, que nos cargos que dependen dele, pero que esa é a que atribúe esa delegación a responsabilidade directa e inmediata, pero que de todas maneras o Consello de Administración é responsable mediato ou indirecto únicamente porque seguirá sendo un garante inmediato, conserva o deber de supervisión e control sobre a actividade da mencionada dirección, de maneira que únicamente no caso de que teña delegado en personas competentes e se teña supervisado que se lle dan os medios, etc., se teña supervisión a actuación, só nese caso o Consello de Administración non sería responsable. O análise dos feitos do sistema de seguridade leva ao xuiz a determinar que hai os responsables directos que enumera, que son os potenciales autores do delito incluente de resultados mortales del siglo, que non cumplieron sus deberes, e de que sorprende que a propia ADIF, por unha banda, sinale como pilares básicos da seguridade en a circulación, que é o conocimiento da norma maquinista e o cumplimiento da velocidade máxima anterior por el mismo, e paralelamente considere o rol humano, dada a súa alta probabilidade, como un aspecto importante a considerar para garantizar a seguridade, e sin embargo, en el presente caso, haya omitido cualquier tipo de respuesta en el sistema que presione fallo humano. Como consecuencia de todo eso, o xuiz no seu auto chega a decir que tamén os órganos directivos son responsables mediatos e, por tanto, que como non se cumpriron aquelas normas, como se falseou o sistema de seguridade, a partir do momento que entra en uso a liña de 2011, a partir dese momento todos son responsables, porque ademais, como xa dixo o portador do BNG, fíxose, evidentemente, pois unhas modificacións en plan de, como sempre, escaforrar cartos no proxecto. E, por tanto, que é gravísimo o feito de que, chamándolle unha liña de alta velocidade, non se teña establecido o sistema de RTMS, simplemente desactivado, ainda que instalado, e que se xa o sistema ASPA, que foi o que non, ni siquiera un sistema ASPA perfeccionado para suplir a deficiencia do fallo humano. E, por tanto, todos son os directivos, dende que se puxo en liña, a liña en actividade, por tanto, de 2011, todos eles son responsables. Pero ante isto resulta que o abogado do Estado, en vez de defender, defende aos órganos. O fiscal pide esculpar os cargos do accidente de Transantiago, parece que o fiscal é o abogado defensor dos outros cargos imputados. E, por outro, supoño que se decidiría consignas da Fiscalía Xeral do Estado. E que se suspendan as imputacións, pero finalmente o auto do xuíz do 8 de outubro xa é absolutamente rotundo.
Dice que resulta indiscutible que esa emisión y por ende la salida de vía del tren, etcétera, etcétera, que se habría evitado si hubiese mantenido la explotación en acceso al encabezamiento con el sistema RTMS como inicialmente se preveía en el proyecto constructivo, o si hubiese dotado el sistema ASFA, como parece que se ha hecho con posterioridad al accidente, de aquellos elementos que permiten activar automáticamente o frenado. Pero además debe tenerse en cuenta que la modificación del proyecto original parece tener su origen en la política de inversión de ADIF, un plan de reducción de costes y ahora mantenimiento. Así mismo, resulta el mismo que su propuesta fue objeto de estudio varios meses durante los cuales los responsables de la toma de decisión de ADIF tuvieron ocasión de analizar, preguntar, aquel y debatir la procedencia o no de sus modificaciones y que el documento finalmente tuvo que estar a disposición de todos los miembros del Consejo que sin duda podían rechazar la propuesta. Es evidente que ante esta situación en la que un juez está intentando hacer justicia e que os altos cargos de administración, incluso a través do Ministerio Fiscal, o que fan é intentar proteger aos responsables imputados por o xeito, que son responsables políticos, evidentemente necesario que a Cámara de Representantes actúe e interveña nesto precisamente para fortalecer a resistencia política ás actuacións dun xeito que empeza a estar seguramente tan acosado como Xuiz Castro de Mallorca respecto dos tejemanejes dos corruptos vinculados á Casa Real, nada máis.